Pois sí, porque falar non ten cancelas, pero aquí sempre estamos laretando, pero hoxe é o día de demostrar. O sea que voy a pedir, por favor, Moncho e Massimino, pasade para aquí. Mirad que despliegue. Massimino, por favor. Caballero, con permiso, buenas tardes. Senta aquí, Massimino. É unha silla para sentar. E ti aquí, Moncho, veña, que precedes novos. Un pouco de aire. Que temos que facer? Vamos a facer unha competición. Entonces, vamos demostrar, vamos ver... Vamos... Non comiches hoxe, Massimino. Me hecho con ansia, vai con fame. Entonces, vamos a manter un pouco... Vai me gañar, porque Casmans é máis rápido. Sí, pero vai haber como vamos ver a elegancia e a ver se mantén o protocolo e vamos ver canto máis rápido é unha técnica con outro. Vamos facer a competición. Moi elegante non é, pero hai que recoñecer que podes pasar o trámite. O mellor non quedas moi Bueno, podes pasar o trámite. Vamos a ver, temos Vamos un a ver. minuto e a ver, nun minuto, quen debulla máis marisco. Vale, entonces, venga, Moncho Casmans, Massimino con cubertos. Cada un no seu estilo. Xa nos dirás ti cando Estades empezamos. preparados? Listo. Cronómetro en marcha. 3, 2, 1, tempo. Vamos. Aí van. Moi fino. Cuidado. Moi boa técnica, Massimino. Vemos que incisión varias trayectorias. E Moncho, que dicía que podía facelo elegantemente Casmans, aquí é onde se demostra que falar é moi fácil. Pero No de elegancia hai que falar, é verdade. Ai, que me poño Se nervioso. come ou non? No, que temos que contaros, Moncho. Perdón. Por favor, podemos traer xente que comer a Non, mediodía. pensei que había que comelo. No. Porque tamén hai un certo... Hai que comelo con unha A tenda certa de maneira. muller que che vai... Quedamos 30 segundos, Eu non levo ningún, Bueno, pero Moncho tampouco. No, levo un, me parece. De dar a falar. Aí vai a cabeciña. Trouxestemos de agostinos que ten a pel pegada, Claro, a ver se vai ser que o cuchillo... Isto ben, seguro eso está que os perfecto. fixeron... Non os coceron en... Vale. vivos. No, te pillan todos. Por iso non está así. Últimos 10 segundos. Cuidado que Massimino está collendo carrerilla. 8, 7, 6, Vamos, Moncho, demostra. 5, Elegante, no, pero no, elegante. 3, 2, 1, tempo. Tempo. Más arriba. Eso es. Toma, ti más arriba, no, ti más a servilletas, por favor. Bueno, teño que decir que non era fácil o reto de Massimino e bastante elegante. Entonces, Massimino, temos por aquí que ten, vou nos contar, Un e medio. con control de tenor, un pelado e outro medio. Un medio para Massimino. Un aplauso. E Moncho, Casmans temos un pelado, Medio si debe, non? Completo non é, moi completo non dos é, non? tercios. Esto ves, estaba sin quitar. Que queres que me atragante, Moncho? Isto é trampa. Xa que non podo comer, o Que esto xurado... será la cabeza. Ganó por unha cabeza, como se sabe decir, por unha cabeza de talla, Callador Moncho. Que tengas máis peor, mira. Pero ten as mans sucias, tamén. máis espallado todo polo plato. E notase que Massimino ten moita clase e demóstrase que Moncho pues, costalle manter a compostura pelando Casmans non é fácil. Non, é me, fácil. me atrapa a historia, pero Non é hai que fácil. recoñecer que no, fácil non é, e ás veces creo que se tes nun momento protocolario, seguramente eso é un pouco máis sobrefixo. Non comes tanto, pero Xa. non fas unha escabechina, non? O mellor Sempre, a ver, sempre Casmans, que para un pouco que comemos marisco e aproveitar. Casmás Sí, sabe a ver, moito se mellor. todo o mundo está comendo Casmans, non vas comer cico. Casmás sabe moito mellor.